Desde a unidade de teleformación, pois ocupámonos principalmente de dar apoio e asesoramento a todas as accións que teñen que ver coa teleformación dentro das titulacións da UDC e tamén dentro dos planos formativos do CUFIE. Ademais, bueno, intentamos tamén fomentar a innovación docente e tamén, pois, bueno, dar apoio á integración das TIC, das tecnoloxías, non? Nos procesos de ensino-aprendizaxe. Outra cousa que facemos tamén é dar apoio para a creación de materiais audiovisuais, etcétera. Horrible, fatal. No, a ver, o traballo no CUFIE, bueno, para min é unha sorte, non é un inmenso privilexio traballar aquí, porque aínda que nos ocupamos de moitísimas cousas, pois tamén, bueno, temos un compañeirismo, non? Un espírito de equipo, creo que, bueno, que o envolve todo, non? E eu penso que eso nótase tamén no traballo final que sacamos adiante. Desde que eu entrei no CUFIE, bueno, cambiou moitísimo, porque eu penso que eu supuxen a primeira fase de expansión a nivel de dotación de persoal, porque cando eu entrei aquí había unha única técnico, que era a miña compañeira Sonia, e algún persoal de administración, pero evidentemente pois estaban en funcionamento dúas unidades a nivel de dotación de persoal pois era imposible ocuparse de máis cousas, non? Cando eu entrei, pois xa puidemos aumentar eses servizos, non? Porque puxemos a funcionar dúas novas unidades, non? A parte de innovación docente e a parte de teleformación, e despois de min chegaron aínda máis compañeiros que viñeron a enriquecer moitísimo ese conxunto de cousas e de proxectos nos que estamos inmersos, non? Por iso que eu penso que o cambio desde o 2014 ata aquí foi bastante significativo. A min o que máis me gusta do CUFIE é a xente. Penso que, bueno, temos un compañeirismo que o impregna todo, non? Eu creo que formamos un equipo humano maravilloso, encaixamos moi ben uns cos outros, e aínda que moitas veces discutimos, loxicamente, non? Pero enseguida chegamos a acordos, estamos sempre pensando en ideas novas, sempre sumándonos a novos retos e a novos proxectos, todo isto moitas veces diante dun café que é imprescindible, non? Neste servizo, o café, non podemos vivir sin el, e por suposto os doces, porque estamos sempre comendo, eso sábeno ben os bolseiros, é imposible salir de aquí sen ter 2 quilos máis. Así que, sí, para min eu o que máis destacaría é iso, non? A xente, non solamente a xente do noso equipo, sino toda a xente que pasa por aquí, porque, bueno, é unha maravilla poder estar en contacto con toda a xente nova, con os estudantes, non? Que pasan por aquí e que moitas veces volven aos anos seguintes a contarnos como lles vai a vida, como acórdanse sempre de nós e iso, bueno, é unha satisfacción moi grande. Eu creo que son unha persoa bastante inqueda, estou sempre, gústame moito experimentar, gústame os retos novos, gústame innovar, estar sempre, abúrrome moito, non, se estou sempre facendo a mesma cousa, entón, creo que iso é algo positivo para o posto que ocupo. Que ocorre? Que, bueno, eso tamén ten a súa parte mala, porque eu teño un defecto e é que non sei dicir que non a nada. Entón, ao final, acabamos embarcándonos en un montón de proxectos e ás veces teño a sensación de que quero abarcar moito máis do que podo afrontar, non? O sea que, bueno, ten as súas partes malas e as súas partes boas. Para min o CUFIE é como a miña familia. Mm, De feito, bueno, a nivel persoal pasei un momento bastante duro, non? De saúde e foron, non sei como dicilo, para min os meus compañeiros, non só os meus compañeiros, desde o reitor a toda a comunidade universitaria, foi un apoio tan grande que me axudou a saír adiante nun momento así e iso, bueno, lévanos sempre no corazón, non? Entón, bueno, para min é, xa digo, a miña segunda familia. Supuxo
a consagración do CUFIE como servizo dentro da universidade, non? Porque da noite para a mañán pasamos de ser unha universidade presencial onde a teleformación era algo testemuñal, non? Algo puntual, a de repente convertirnos todos en teleformadores e teleformadoras, en teleaprendices. Entón, bueno, imaginade, non? Aquilo foi unha auténtica loucura, xunto cos servizos informáticos e cos de prevención de riscos. Eu creo que o CUFIE foi un dos servizos máis vitais, non? Que estivemos máis presentes na vida diaria de toda a comunidade universitaria. A nivel persoal foi unha loucura, non? De traballo de 10 horas diarias, de 12 horas diarias traballando, facendo materiais de apoio, infografías, tutoriais, sesións formativas en directo, o teléfono soaba a todas horas, o Teams, o correo electrónico, bueno, era unha auténtica loucura, non? Un mare magnum de incidencias por todos os lados. Pero bueno, eso tamén me axudou, eu creo, a manterme un pouco á marxe a non tomar conciencia, digamos, non, da situación sanitaria tan dura que estábamos a vivir, non? Eu estiven tan impregnada do meu traballo que case non me deu tempo a pensalo, non? E bueno, desa etapa destacaría tamén o feedback tan positivo que nos deu a xente. Eu penso que ese traballo que fixemos fixo que a xente se sentise moi acompañada durante todo ese tempo, non? E así nolo fixeron saber, a xente deunos moito agarimo, a verdade é esa. Fixemos moitos amigos e moitos fans nesa época. A xente nos ten moitísimo cariño, nos trata con moito cariño, porque a xente se sinte apoiada por nós, non? Nós sempre estamos ao outro lado, quero dicir, somos un servicio no que a xente sabe que pode contar con nós, que nos chama e estamos sempre aí, que nos manda correos, incluso moitas veces xente nos chama a nós, aínda que non teña nada que ver con nós a consulta, porque sabe que nós o vamos derivar a onde ten que estar, non? Entón, bueno, teño esa sensación de que a xente nos ten por un servicio bastante efectivo e por un equipo humano que sempre responde, non?